A Federación Provincial de Comercio, Turismo e Mercado de Pontevedra quere garantir que os seus establecementos están preparados para enfrontarse á COVID-19. Para elo, os negocios que cumpran coas medidas de prevención fronte ao coronavirus recibirán o selo de Comercio Seguro. Estes recoñecementos chegaron ao Concello de Meaño, por agora en 2 locais, pero serán máis os que os reciban nos vindeiros días. Foron os dos primeiros en facer o test da Federación de Comercio de Pontevedra, pero esperamos entregarlos a máis comercios. Isto quere decir que estamos preparados para actuar ante o COVID, entón a xente pode vir perfectamente aos nosos establecimentos sin ningún tipo de temor. Este selo é unha garantía de que o establecemento cumpre con todas as medidas necesarias para que os clientes non se expoñan aos contagios. Os nosos empleados teñen as medidas de seguridade, teñen as pantallas ou a mascarilla, temos a pantalla para protexer a caixa, temos todo señalizado pola tenda, na entrada temos os hidroxeles ou os guantes para que nos necesite, e como somos un comercio no cual se proba biquinis, neste caso bañadores, pois temos o sistema de desinfección con vapor, retiramos as prendas cando as cambian ou cando alguén as proba, para asegurar un pouco e ter a tranquilidade de que a xente compre tranquila. Estas medidas están pensadas para incentivar as vendas no comercio local na volta á normalidade. Un regreso que no Concello de Meaño está sendo ben acollido pola clientela. Pois moi boa, están casi todos os negocios abertos, hai moita xente, a xente está moi animada. Para facilitar a volta ao traballo, dende a asociación contan co apoio da Federación Provincial de Pontevedra, do Consorcio de Cambados e do Concello de Meaño. Os comerciantes da vila atópanse agora cun problema que afecta a todos os pequenos comercios, as plataformas online. Ese é un gigante que afecta sempre, entonces non podemos ignoralo, tenemos que unirnos de alguna forma, temos que buscar algo para unirnos. O que peor vexo aquí na zona de Meaño é que a xente non está acostumbrada a traballar tamén online e a través das redes sociales. Costa un pouquiño. O Corazón de Meaño conta na actualidade con 30 negocios. Dende a agrupación consideran que para manter vivo o comercio local é necesario estender a asociación fora de Dena e unir a todos os comercios das diferentes parroquias do municipio meañés.